En 1837, una nobre e un sacerdote tiveron una filla, Rosalía de Castro. Non foi un nacemento ben recibido e ao principio cuidaron as súas dúas tías. Aos 5 anos, se vai con súa nella padrón. Súa adolescencia estivo danada tras o descubrimento do seu orixe. En 1855 se traslada a Madrid. Escribe a súa primeira obra, La Flor, que recibe moi boas críticas de Manuel Murguía, con quen se casaría despois. Tras a morte da súa nai, regresan a Galicia. E alí escribe a mi madre. Manuel e Rosalía teñen 6 fillos. En Galicia escribe súas obras máis famosas, Cantares gallegos, Follas novas e En las orillas del Sar. En 1885 morre de cancro de útero.